quien queira probarlos debe achegarse a Foz esta fin de semana. O Peirao e os locais de hostalería, porque Foz vai celebrar a 15ª Festa dos Chícaros o sábado e o domingo. Ten o apoio da Deputación, que colabora con 3.000 euros. Contribúe así a dinamizar o turismo e a economía local. Tamén é para apoiar o sector pesqueiro, pois o sector marisqueiro, que pode dar traballo a máis familias, non? E iso é o que creo que tenemos que potenciar entre todos. Así que nada, eu creo que convidar a todos os lucenses, todos os galegos que queiran pasar por Foz este fin de semana, este sábado que ven, pois a degustar os produtos na carpa. Con esta festa gastronómica, Foz homenaxea un saboroso produto do seu mar, tan tradicional que mesmo ten nome de seu. Festas importantes e xa tan arraigadas na Mariña como é a festa do Chícaro, a festa do Berberecho. O Chícaro é o nome común que ten ali en Foz e na Mariña, na parte de Asturias, este bivalvo. A inauguración da festa do Chícaro será o sábado ás 12. Na carpa do Porto poderánse degustar en empanada, o vapor, a provenzal e con fabas de Lourenzá. Na cociña estarán alumnos de hostalería do IES de Foz. Os locais de hostalería tamén servirán chícaros o domingo.